O vilanovés Juan Miguel García Santos é un dos 10 fuxitivos máis buscados de toda España. O home de 51 anos está buscado por tráfico de drogas e ten varias causas pendentes. Está considerado de alto perigo pola Policía Nacional. Que tal, saúdos? O Goberno de Ribeira levará este mércores a pleno a súa proposta de orzamentos para 2025. A pesar de estar a piques de rematar o ano, o documento é necesario para dar cobertura a gastos xa executado. Aprobaránse, ademais, un suplemento e un crédito extraordinario con cargo ao remanente de tesourería. O novo Centro de Saúde de Meis aparece por primeira vez nos orzamentos da Xunta. As contas do Executivo Galego para 2026 reserva unha partida de máis de 800.000 euros para este proxecto, a metade deles fondos FEDER. A previsión da Xunta é que no ano que ven saia a licitación da obra. Poio xa ten preparada a programación para as súas festas do Nadal. Unha época na que o municipio terá uns visitantes moi especiais. Os elfos máxicos percorrerán as distintas parroquias para sorprender a veciñanza e levar o espírito festivo a todos os recunchos. Repiten tamén as aldeas de Nadal e a carpa do Poio Máxico, que completan unha ampla proposta para todos os públicos. Noia pechou a 26ª edición da súa mostra de curtas por todo o alto coa súa gala final. O premio á mellor curta foi este ano para o último domingo de maio, do francés Alejandro Bordier. E Vilagarcía volverá a acoller este domingo o Campeonato Galego de Media Maratón. A proba xa vai polas 700 persoas inscritas, superando xa o número de participantes do ano pasado. O prazo para inscribirse aínda continúa aberto. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Viámoslo agora en titulares. O Goberno de Ribeira levará este mércores a pleno a súa proposta de orzamentos para 2025. A pesar de estar a piques de rematar o ano, o documento é necesario para dar cobertura a gasto xa executado. Apróbanse, ademais, un suplemento e un crédito extraordinario con cargo ao remanente de tesourería. A proposta do Executivo ribeirense para os orzamentos do presente exercicio ascende a 29.756.000 euros, contía algo inferior ao presuposto do pasado ano. A concelleira de Facenda destacou que non se prevé ningunha suba fiscal, posto que no capítulo de ingresos destacan os fondos do POS destinados a gasto corrente, que implican a conxelación das taxas municipais. En materia de gastos, o principal irá destinado a bens correntes de servizos e suministros, seguidos os gastos de persoal. No pleno extraordinario que se celebrará este mércores, aprobarase tamén un suplemento de crédito para facturas e gastos pendentes de pago, así como un suplemento por valor de 1.749.000 euros, nos que destaca unha partida de $500.000 para a nave do Club de Remo e outra de 300.000 para melloras viarias. Estes gastos e facturas pendientes de pago temos diversas cuantías, temos cuantías correspondentes a liquidacións de obras que se foron executando, pero tamén temos unhas cuantías importantes en gastos relacionados con festexos. Increméntase a partida de festexos a través dese suplemento de crédito en máis de 100.000 euros por gastos que xa están executados. Vai o importe do suplemento de crédito co que imos a completar este documento de orzamento ascende a 1.749.277 euros, os cales os imos a financiar a través do remanente de tesorería. Que destacar de este suplemento de crédito? Pois destacar fundamentalmente que aquí recollemos, aparte de todo ese gasto que xa está executado, recóllese unha partida de máis de $500.000 que se vai a dedicar a financiar a construción do edificio de deportes náuticos de Aquiño. No apartado de investimentos, que ascende a 2.667.000 euros, figuran varias actuacións para as que se perdeu a subvención, a pesar de que contaban con financiamento. 3 actuacións que contaban con financiamento no ano 2024, pero para as que se perderon as subvencións.
e, polo tanto, ao non estar xustificadas en prazo, temoslle que dar cobertura económica. Estamos a falar do reforzo de extensión das redes de distribución eléctrica para o polígono industrial, aquela famosa subvención de repotenciación de 48.000 euros. Estamos a falar de 57.000 euros da obra do centenario, tamén executado, xustificado fora de prazo e, polo tanto, se perdeu tamén ese financiamento da obra. E estamos a falar do proxecto da recuperación e posta en valor da senda do río Saíñas, que sabedes que a través do PSTD estaba proxectado facer pois unha senda por todo ese río. Fixos o proxecto, descoñecemos un pouco por que quedou parado. O que sabemos é que a día de hoxe é un proxecto que non se vai a poder executar e veremos posibilidades de recuperar esa dotación orzamentaria do PSTD para facer pois outra inversión que estea lista antes de maio do 2026, pero dende logo temos que dotar de orzamento pois ese reintegro para os honorarios da redacción do proxecto, que ascenden a 9.600 euros. Destaca ademais o reforzo de outras partidas como as melloras nos centros educativos, axuda no fogar, vixilancia no aparcadoiro do centenario ou a dotación do parque infantil desta praza cun investimento de 213.000 euros. E o BNG de Noia levará ao vindeiro pleno unha moción a través da cal solicita a cesión dunha parcela de titularidade municipal situada no barrio de San Lázaro ao Instituto Galego de Vivenda e Solo para a construción de vivenda de promoción pública. A proposta presentada polos nacionalistas forma parte do pacto de investidura que permitiu a chegada do PSOE e a Marea á alcaldía. No vindeiro pleno levaremos unha moción conxunta na que levaremos a cesión dunha parcela no barrio de San Lázaro que ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, que suporá a creación, se a Xunta de Galiza ten a ben aceptar esta cesión, de máis de 30 vivendas públicas. Segundo explicou o voceiro nacionalista, a cesión destes terreos iría ligada a varios condicionantes, entre os que se atopa que as vivendas se ofrezan en réxime de alugueiro a un prezo accesible. A proposta do BNG, esta cesión farase cunha serie de condicionamentos que cremos que desembocarán en mellores oportunidades para a cidadanía de Noia e para poder fixar poboación. Neste sentido, a condición máis importante que se lle porá ao Instituto Galego de Vivenda e Solo será que esas máis de 30 vivendas sexan destinadas ao aluguer accesible. Por todos é sabido, é un consenso que hai pois tanto en organismos internacionais como no personal técnico das administracións públicas, que cando a vivenda de protección é destinada á venta, termina col paso do tempo sendo vivenda libre e non cumprindo esa función social. Polo tanto, poremos esa condición nestas vivendas de que sexa vivenda, volvo a dicir, destinada ao aluguer accesible. Por outra parte, tamén se lle pon unha condición de que estas vivendas sexan construídas nos vindeiros 2 anos e tamén se lle fai unha petición ao IGUS para que o baixo dese edificio permaneza en mans do Concello de Noia e se poda destinar a servizos municipais, os servizos tamén no marco das competencias da Xunta, pero servizos para a cidadanía de Noia, como podería ser un centro de día, se finalmente se destina nesta localización, ou calquera outra cuestión que mellore a vida da veciñanza noiesa. E por outra banda, o Executivo de Noia procedeu tamén nos últimos días á reorganización das prazas de estacionamento da Rúa Rosalía de Castro, que agora pasan a estar en batería. Grazas a esta reorganización do espazo, súmanse 26 prazas máis en pleno centro urbano, incluindo unha praza reservada para persoas con mobilidade reducida. Pasan así das 35 prazas iniciais a 71, ademais das 10 prazas para o servizo de taxi. Dende o equipo de goberno valora moi positivamente esta actuación, xa que suporá unha mellora importante para facilitar o día a día da veciñanza e tamén favorecer a mobilidade. Fontes municipais informaron tamén de que nos vindeiros días procederase á implantación da ordenanza de estacionamento limitado mediante disco nestes aparcadoiros, unha medida que será en todo caso totalmente gratuita.
Luz verde o pago das indemnizacións aos propietarios do plan parcial de Barraña, no Concello de Boiro. A Xunta de Goberno local aprobou as liquidacións aos titulares das fincas que, coa modificación do proxecto do ano 2013, quedaranse en parcela mínima. Unha vez rematado o rexistro das fincas, realizarase o pago asumindo esa débeda pendente con aqueles propietarios que non acadaron o 15% de mínimo edificable. Trátase do paso previo á redacción do proxecto de urbanización no que está a traballar o Concello para a construción de 900 vivendas neste espazo, preto de 200 delas protexidas. Ademais das edificacións, habilitaránse preto de 3.000 prazas de estacionamento, máis de 30.000 metros cadrados de espazos libres públicos e 14.000 para equipamentos. O vilanovés Juan Miguel García Santos é un dos 10 fuxitivos máis buscados de toda España. O home de 51 anos está buscado por tráfico de drogas e ten varias causas pendentes. Ademais, está considerado de alto perigo pola Policía Nacional. A Audiencia Provincial de Pontevedra condenouno no ano 2017 a 9 anos de cadea por narcotráfico pola súa participación nunha rede que actuaba na comarca do Salnés. Nesta causa foran condenados outros arousáns, entre eles o seu irmán Víctor Manuel Santos Paz, coñecido como Vitriño. Tamén ten pendente unha causa que a Audiencia Provincial revisou no 2023 cando xa estaba fugado, polo que non puido ser xulgado. Neste caso está considerado como o cerebro dunha rede que se encargaba do envío de cocaína dende Ecuador, camuflando a droga en cargamentos de plátano. O resto dos implicados recoñeceron os feitos nunha sentenza de conformidade. A Policía Nacional pide a colaboración cidadá para dar con este home. Calquera que poida chegar algún dato sobre o seu paradoiro pode facelo de xeito confidencial a través do enderezo electrónico losmasbuscados@policia.es. Cambiamos de tema. O novo Centro de Saúde de Meis aparece por primeira vez nos orzamentos da Xunta. As contas do Executivo galego para 2026 reservan unha partida de máis de 800.000 euros para este proxecto, a metade deles fondos FEDER. A previsión da Xunta é que no ano que ven saia a licitación esta obra. No pasado mes de xullo, a Xunta axudicara por 122.000 euros a redacción do proxecto básico e de execución, así como a dirección de obra. Un documento que xa está prácticamente listo e que xa puido ser revisado polo Goberno local. O investimento total para este novo centro de saúde en Meis está estimado en máis de 1,5 millón de euros a repartir en 2 anualidades. O máis importante é que dentro dos orzamentos da Xunta para 2026 figura unha partida de xa de 1 millón de euros, non? Co cual neste próximo ano 26 saldrá a licitación xa esa obra tan importante para Meis e esperamos que se leve a cabo, pois que non aparezca ningún tipo de problema, non? Por lo tanto, bueno, o máis importante que eu creo que é resaltar que xa conta cunha partida de 1 millón de euros no ano 2026 para que as obras poidan licitarse e poidan empezarse xa. Declaracións do delegado da Xunta en Pontevedra, precisamente dende Meis. Ali visitou esta mañá Tiempo Viaje, empresa que se beneficiou dunha subvención do Goberno galego dentro do programa Estransforma. Trátase dunha liña de axudas para a transformación e modernización de empresas. Neste caso, a empresa recibiu unha achega para a adquisición dun novo autobús. Foi acredora dunha subvención da Xunta de Galicia do programa Estransforma da Consellería de Emprego, non? Trátase de axudas para a transformación de empresas, non? Neste caso, pois a axuda foi para a adquisición de un novo vehículo. Dicir que na área de Pontevedra foron 13 as axudas a todas as empresas que se deron por importe de 570.000 euros. E concretamente na zona de Solnés foron 3. É unha axuda importante, non? Para o impulso que xa viñamos exercendo, non? E aproveitamos para, bueno, pues para darlle un impulso maior, non? Gracias a esta iniciativa ou a esta línea de axuda, pues podemos darlle un poquinho máis de seguridade, non? Sobre todo, máis viabilidade logo. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falaremos da programación de Nadal no Concello de Poio, do Festival de Curtas de Noia ou do concerto que a cantante Uxía Senlle vai ofrecer en Pontevedra.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Lousame celebrará este martes o Día Internacional contra a Violencia de Xénero co lema Abrígate baixo o bo trato. O acto institucional dará comezo ás 12 do mediodía coa lectura dun manifesto, un minuto de silencio e a presentación da campaña de sensibilización a cargo dos escolares do Colexio Cernadas de Castro. Abrígate baixo paraugas do bo trato. Este é o lema sobre o que levan traballando varios meses os escolares do Colexio Cernadas de Castro de Lousame e sobre o que xirarán os actos previstos para mañá a partir das 12. Parte dos traballadores do Concello e presentar esta campaña están convidados, esperamos que poidan asistir todas as asociacións invitadas, como é a Misela, a Micos, a Creva, a AMPA Alecrín do CPI Cernadas de Castro, Cruz Vermella. E, por suposto, asistirán tamén os alumnos do Colexio de Lousame. Estes alumnos levan xa tempo traballando nesta campaña, tempo traballando nos materiais que traerán mañán para o acto que se celebrará ás 12 da mañán. E, por tanto, no día de mañán o que faremos será o seguinte: no momento que nos xuntemos todas as asociacións e todas as persoas convidadas, o primeiro que se fará será a lectura do manifesto do 25N que temos elaborado desde o Concello. Despois guardaremos un minuto de silencio. Ademais do acto institucional, o Concello promove unha campaña en redes sociais para a veciñanza que poderá compartir as súas publicacións ata o 7 de decembro. Se lle vai propoñer á xente pois que, digamos, comparta desde as dúas redes sociais, compartan a campaña. Poden facer de dúas maneiras, poden compartir a campaña Abrígate no paraugas do bo trato nas súas redes sociais, digamos que é a maneira máis sinxela, ou poden compartir unha foto con un paraugas etiquetando ao Concello de Lousame co hashtag Abrígate no bo trato. Todos os participantes entrarán no sorteo de varios agasallos, como vales de compra ou ceas en locais hostaleiros. Seguimos con outros asuntos. Coñecer o traballo da denominación de orixe Rías Baixas e pechar acordos comerciais coas adegas. Foi o obxectivo da misión comercial na que participaron 12 compradores escandinavos e belgas. Para facilitar os contactos, o Consello Regulador fixo unha proposta áxil e efectiva. Como se dunha sesión de cita rápida se tratara, os participantes foron mantendo breves reunións no Pazo de Mugartegui. Se o contacto froitificaba, completábase con visitas ás adegas. 12 compradores escandinavos e belgas participaron nunha misión comercial na denominación de orixe Rías Baixas. Reuniéndonos con productores locales de aquí, de Rías Baixas, catando sus vinos y que ellos nos expliquen un poco sus proyectos, sus bodegas, su elaboración. 30 adegas da DO tiveron a oportunidade de reunirse con eles nun formato orixinal e áxil. Durante a mañá celebrábanse os encontros na sede do Pazo de Mugartegui, conversas de 20 minutos para que os posibles compradores puideran coñecer os diferentes proxectos. Una buena manera de no solo catar los vinos, sino también poder charlar un ratito con cada productor para entender un poco también la filosofía del trabajo, un poco quiénes son y porque claro, el vino en sí naturalmente es una cosa, pero también si vas a tener una relación con una bodega, también se trata un poco de la gente, ¿no? de las personas que lo hacen y entenderse bien, si uno se entiende bien juntos. Así celebráronse máis de 350 encontros profesionais. Moitos deles froitificaron para levar adiante a segunda fase das reunións coa visita dos importadores ás adegas escollidas. Esto se aprende mucho para entender mejor la región y los vinos de aquí. Vinos con muy buen carácter, con buena fruta, naturalmente con buena acidez, que es casi una de las cosas que destaca aquí, ¿no? Y muy, digamos, con muy buena fruta y vinos en general, diría, muy así gastronómicos. As visitas destes días confirmaron que os Rías Baixas van gañando público nestes países, rompendo coa imaxe que asocia os viños españois a únicamente os tintos e abríndose camiño cara ao consumidor.
para ser completamente honesto, yo creo en Suecia la imagen de vinos españoles se trata principalmente de tintos, pero entre los vinos blancos yo diría absolutamente el Albariño y Rías Baixas es absolutamente una de las cosas que atrae más interés, y también yo creo que los buenos sumilleres en los restaurantes en Suecia también entienden de Albariño, y es un estilo que absolutamente se tiene mucho interés, absolutamente, sin duda. Durante a campaña 2024-2025 exportáronse aos países escandinavos preto de 500.000 litros. De feito, Suecia sitúase no top 10 das exportacións de Rías Baixas, na 7ª posición con case 259.000 litros. Unha cifra que se completa cos 112.000 litros de Noruega e os case 10.000 de Dinamarca. Tamén Bélxica é un mercado relevante, tanto é así que ocupa a 9ª posición da clasificación con máis de 229.000 litros na campaña 24-25. E saiban tamén que a adega Paco Ilola festexa o seu 20 aniversario cun xantar en Meaña. A cooperativa reuniu a todos os seus socios nunha comida neste municipio. O acto asistiron distintas autoridades encabezadas pola conselleira do Medio Rural. Na súa intervención, María José Gómez enxalzou a contribución desta adega da denominación de orixe Rías Baixas ao desenvolvemento do sector vitivinícola galego. O encontro tamén asistiron distintos alcaldes da comarca. Ademais de conmemorar o seu aniversario, a cita serviu tamén para celebrar que Paco Ilola acaba de ser elixida a mellor adega produtora de viño branco do mundo. O Concello de Pontevedra comeza a súa busca de cómplices dos Reis Magos. Xa está en marcha a campaña Envolve para que ningún rapaz da cidade de menos de 14 anos en situación ou risco de exclusión social quede sen agasallo. As persoas que queiran participar poden inscribirse no programa para recibir unha carta aos Reis Magos dun rapaz ou rapaza que se lles asigne. Despois teñen ata fin de ano para entregar na Casa Azul os paquetes identificados co número de referencia da carta asignada e co nome do pequeno que o vai recibir. O 2 de xaneiro a organización comezará co reparto ás familias para que o día 6 cheguen aos seus destinatarios. Os cómplices do programa Envolve asumen o compromiso de entregar un agasallo dun importe máximo de 35 euros que estea na carta que recibirán por WhatsApp da nena ou neno asignado. Propónselles que sempre que sexa posible engadan un libro adaptado á idade do receptor para fomentar a lectura. As cartas vanse enviar por WhatsApp acompañadas de toda a información precisa. E Poio xa ten preparada a súa programación para as festas do Nadal, unha época na que o municipio terá uns visitantes moi especiais, os elfos máxicos que van percorrer as distintas parroquias para sorprender a veciñanza e levar o espírito festivo a todos os recunchos. Repiten tamén as aldeas de Nadal e a carpa de Poio máxico que completan unha ampla proposta para todos os públicos. Sorprender, emocionar e encher de vida todas as parroquias do municipio é o obxectivo que pretende acadar o Concello de Poio coa programación de Nadal que ten preparada para este ano. O protagonismo de Nadal de Poio non ten o número de luces, sino que o verdadeiro protagonismo o ten o que temos aquí a nosas espaldas, que é a participación. Decir, o Nadal de Poio nace cuns piares moi profundos, desde que nos chegamos ao goberno, pois apostamos polo Nadal e se dá pois unha casuística que fai 3 anos os veciños de Poio para disfrutar do Nadal se desplazaban a outros concellos e logramos pois en este pouco tempo que eso se reinvertira, é dicir, ahora son os veciños de outros concellos limítrofes os que veñen a disfrutar da programación ao noso concello. A programación arranca este sábado 29 de novembro coa festa de inauguración na Praza do Mosteiro. Ademais do prendido das luces, haberá música e animación. Este ano correrá a cargo de usuarios da Asociación Down Pontevedra Xuntos. O ano pasado fora feito polos alumnos de Son 23, este ano será por a Asociación Síndrome de Down Pontevedra Xuntos, que ten alumnos tamén e alumnas do noso concello, e a partir xa das 7 da tarde se dará inicio nas proximidades da Praza do Mosteiro, na mediacións do concello, pois ese inicio do Nadal de Poio. Este ano volverán as aldeas de Nadal, serán 7, unha en cada parroquia. Como novidade, será a primeira vez que uns elfos máxicos visiten Poio. Eles serán o fío condutor para que cada aldea sexa un lugar máxico con animación, música e bailes.
Estábamos, por exemplo, na escola do poblado do Bao e podíamos ver como xa críos de 3 e de 4 anos son os que decoran realmente esas aldeas que están en todas as parroquias. Logo, hai elementos do Nadal de Pollo que desde o seu inicio funcionaron e se repiten, decir, unha programación que se estende por todas as parroquias. Hai que decir que o Nadal de Pollo estamos falando dos Nadales con máis programación de toda Galicia. Tamén repite a aposta do Concello pola carpa de Pollo Máxico. Instalarase na Seca, converténdose no escenario de obradoiros, zona de xogos e actuacións. Pasarán pola carpa os espectáculos Os Tres Porquiños, Pica Pica, Gramola Gominola ou varias sesións de maxia. Un Nadal gratuito, é dicir, estamos falando de actuacións de máxima calidade e non só que queremos que do Nadal de Pollo disfruten toda a veciñanza e de concellos limítrofes e o van a poder facer de forma gratuita. A programación inclúe tamén a tradicional Papá Noel da Moteira o 21 de decembro, a carreira de San Silvestre o 31 ou a visita de Papá Noel ás parroquias. En canto os Reis Magos farán parada dobre no Concello. O día 5 visitarán as parroquias e os 6 estarán na Gran Cabalgata, con festa final na carpa de Pollo Máxico. E por segundo ano consecutivo, Ribeira contará este Nadal cunha pista de xeo. Haberá entradas individuais e packs para grupos de máis de 25 persoas que incluen tamén acceso ao Space Park. Este venres arrancará oficialmente o Nadal en Ribeira. Xunto co encendido do lumeado está previsto que poida entrar en funcionamento a pista de xeo. Queremos iniciar esta andadura este ano, o 28 de viernes que ven, coincidindo un pouco co Black Friday. Si podemos, esta lista, pois ao mellor se podemos abrila xa o propio viernes, si logramos tela a tempo, senón pois quedaría pola tarde. No noso sentido, queremos tamén con isto apoiar igual o comercio, apoiar igual a hostelería. Sabemos que é moi importante que a cidade como a Ribeira desempeñemos en este sentido actividades que non hai en ninguna comarca do Barbanza, por iso que, como dicía, que me sinto super orgulloso de que Poder Ribeira poda dispoñer desta pista de hielo. E tamén é moi importante en este sentido pois o apoio, claro está, como dicía antes, do Concello, que nos sigan apoiando, que en este sentido o traballo todo facemos nós, pero é moi importante a aportación deles. Ademais das entradas individuais que manteñen o prezo de 7 euros, a Asociación de Empresarios de Ribeira conseguiu este ano sumar unha colaboración. Ofertarase un pack para grupos de máis de 25 persoas, que inclúe tamén entrada ao Space Park por 10 euros. O igual que o pasado ano, a asociación colaborará coa Unidade Pastoral de Ribeira, facilitando o acceso á pista para grupos de distintas parroquias. Nos, como Unidade Pastoral, tamén en todas as datas así un poquinho fortes do ano, temos algunha actividade. E esta pois, nos sirve para poder pois, estar cos rapaces, cos mozos, cos nenos, nenas, e poder así, pois eso, pasar un día xuntos, non? Entonces, por eso estou aquí, pois, apoiando un poquinho pois, toda esta iniciativa. Ademais da colaboración dos empresarios con Fercoste a cabeza como promotora da pista, a patronal agradeceu a aposta da Xunta de Galicia, o Concello de Ribeira e a Deputación da Coruña na posta en marcha desta iniciativa dinamizadora. Bueno, durante o acto de presentación da pista, o presidente dos empresarios ribeirenses informou tamén da solicitude realizada ante a Deputación da Coruña para estender o programa de bonos Mercanavila a concellos de máis de 20.000 habitantes. Entenden que esta iniciativa está a favorecer a municipios limítrofes en detrimento do Concello de Ribeira, posto que moitos veciños fan as súas compras noutros concellos para beneficiarse da promoción. A primeira semana de noviembre se lle trasladamos un correo electrónico ao presidente da Diputación. O martes trasladámoslle personalmente á Diputación, estuvamos falando co vicepresidente, que leva comercio, pero bueno, é unha actividade que é digamos unha promoción que ven de presidencia, non ten nada que ver con ben polos pel. En ese sentido, está clarísimo de que nós creemos que o presidente aí non acertou en ese sentido en discriminar a Ribeira, porque ao final Ribeira sentímonos discriminados no sentido de que a xente se pode descargar un bono e vai a consumir aos concellos limítrofes. A parte, o Barbanza é grande, e entonces os únicos que se benefician estáse beneficiando Puebla, Boira e Portodosón. En ese sentido estamos claro que moi molestos, nos reiterámoslle unhas posicións que deberían de facer, se quita bonos, se non quere incluir a concellos de máis de 20.000 habitantes, o que ten que limitalos é a empadronamientos de cada concello. O que non pode é a Diputación coller quitar a clientela de Ribeira para que lle vai a gastar a outros concellos.
Abrimos páxina cultural. Noia pechou este pasado sábado a 26ª edición da súa mostra de curtas, un dos certames audiovisuais con maior prestixio a nivel nacional. E fixo como é habitual, coa gran gala final no Teatro Coliseo Noela, na que se procedeu a entrega de premios aos gañadores deste ano, un acto que reuniu a un gran número de persoas. Os principais galardóns foron como mellor curta para o último domingo de maio do francés Alejandro Bordier, como mellor director o premio requeu en Pablo Pagán por Boyer e como a mellores actores Natalia Zamora e Carlos Santos. O de mellor guión para Pablo Cueto e o de público para Marisa Crespo e Moisés Romera por Pálpito. Como mellor curta de animación, o galardón foi para Héctor Zafra e Santi Azquemeta por Buffet Paraíso, e o premio Brandariz a mellor curtametraxe galega amateur foi para Mateo Bouzada. A actriz Mela Casal foi recoñecida tamén na gala co premio honorífico deste ano. O Culturgal, a Feira das Industrias Culturais de Galicia, arranca este xoves en Pontevedra. Este ano faino cunha proposta moi especial. A cantante Uxía Senlle será encargada de dar o tiro de saída a programación cun concerto único e de balde para celebrar tamén os seus 40 anos na música. Será no marco da súa xira Será por Flores. E esta celebración dos 40 anos pois pretende ser un percorrido por aquelas cancións máis emblemáticas do meu repertorio. Como nunca me gusta facer as cousas soas, sempre estou en boa compañía, pois tamén ten convidadas moi especiais e ademais unha banda extraordinaria dirixida por Pablo Novoa, que se sumou a esta festa. Queremos que sexa unha festa, unha benvida e tamén pois unha declaración de intencións, que o Culturgal é un espazo onde nos xuntamos para vivir a cultura, para compartila e para reivindicar o seu papel fundamental na nosa sociedade. Demostrar que o Culturgal tamén está pola música, que nos encanta a música e que creo que este ano, gracias a Uxía, temos tamén quizáis a programación musical máis grande, creo que máis interesante das que tuvo nunca Culturgal. No escenario, Uxía estará acompañada de máis dunha decena de convidadas de luxo, de Vacas, Antía Muiño, Joao Afonso, As Mosas ou Raquel Domínguez. Serán algúns dos artistas que actúen xunto a ela neste concerto en Pontevedra. A cita será este xoves, día 27, no Pazo da Cultura, ás 9 da noite. Non é preciso retirar entrada, será de balde e por orde de chegada ata completar a capacidade do recinto. E agora apuntamento deportivo. Vilagarcía volverá a coller o Campeonato Galego de Media Maratón. A cita vaise disputar este vindeiro domingo cun circuito homologado de 21 km. As inscricións continúan abertas ata a medianoite deste vindeiro martes. Polo de agora hai unhas 700 persoas inscritas e a organización agarda seguir rexistrando participantes. Con este dato xa se supera a participación do ano pasado, cando correrán 675 persoas. As persoas que queiran anotarse terán que ser maiores de 18 anos con 7 categorías diferentes. Vanse repartir máis de 2.000 euros en premios a través dos bonos son da casa que os gañadores poderán gastar no comercio e hostalería local, con distintos premios que van dos 50 aos 300 euros. Ademais, haberá recompensas pros distintos clubes. Creo que o Concello fai unha aposta moi importante, facendo 3 anos consecutivos o Campeonato Gallego de Media Maratón, e ademais un Campeonato Gallego cun percorrido increíble e moi chan, no que se poden conseguir boas marcas. Tamén vai estar homologados o que son os 10.000, o punto kilométrico de 10.000, entón os atletas que queiran facer marca neses 10.000 pois tamén van a ter a oportunidade de facelo aquí. Temos categorías sub-20, sub-23, senior e despois as máster, que de veteráns, pois másters 1, 2, 3 e 4, que van aí en tramos de idade a partir dos 35 anos. E o percorrido, se mirar os dos anos anteriores. Pois así marchamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.